No día de hoxe, para falarvos, entre outras cousas, pero basicamente, do Servicio Público de Emprego de Galicia. O Servicio Público de Emprego de Galicia atendeu nos últimos 12 meses a unha media de 350.000 persoas demandantes de emprego, dos que arredor de 40.000 eran altas de novas demandas. Si multiplicamos estes datos por 12 meses, pois somos capaces de facer unha avaliación da carga de traballo que ten este servicio. Este servicio para atender a todas estas persoas conta con personal administrativo e contaba, ata o mes de xuño deste ano, con 223 técnicos financiados polo Estado a través de plans de medidas urxentes do Ministerio de Traballo e con 200 técnicos propios. Cada técnico tiña un promedio de atención a 819 persoas demandantes, das que 93 son altas. Cando Mariano Rajoy fixo os seus primeiros orzamentos para o Estado, decidiu que había que recortar e suprimiu un deses dous plans de medidas urxentes do Ministerio de Traballo. O Goberno da Xunta obedeceu e botou á rúa a 109 técnicos no mes de xuño deste mesmo ano. Isto supuxo que cada un dos que quedaban pasaran a ter que atender a unha media de 1.121 persoas demandantes e 127 altas. Non lles importou facer tomar esta decisión, non lle importou a Alberto Núñez Feijóo obedecer a Mariano Rajoy, pese a que os socialistas presentamos iniciativas no Parlamento de Galicia que non chegaron a ser debatidas, pero nas que lles decíamos exactamente de onde podían sacar os recursos económicos para non despedir a estas 109 persoas. Obedecían as instruccións de Madrid e antepoñían as instruccións de Madrid ás necesidades dos parados e das paradas galegas. Agora, estes días, hoxe, mentre estamos aquí facendo esta rolda de prensa, están repartindo as cartas de despido aos que quedaban deste primeiro plan de medidas urxentes. 114 persoas máis, técnicos de emprego, orientadores, que, como os 109 despedidos en xuño, estaban traballando ao máximo rendemento, posto que levaban xa 4 anos nos seus postos de traballo. E todo isto se fai por unha decisión política, porque o goberno de Mariano Rajoy prefiere dedicar eses fondos a promover axencias privadas de colocación antes que atender aos parados e as paradas. Así, dende xaneiro do 2013, en cada oficina de emprego de Galicia, cada técnico dos que quedan terá que atender a unha media mensual de 1.732 persoas demandantes, dos que 196 serán altas en función da previsión, evidentemente, dos incrementos de paro que vai haber no ano 2013. A ratio media en Europa para estes técnicos está en atender 600 demandantes e na Unión Europea se fala da necesidade de diminuir esa ratio. En Galicia nos situamos en 1.732 persoas demandantes. Iso sin ter en conta non só o incremento do paro para o vindeiro ano 2013, sino todo o que ten que ver coas reconversións que se van a sufrir en sectores productivos que requiren máis atención personalizada, que podrían incluso triplicar a necesidade de atención. Pero nese momento dirá o Partido Popular que ese servicio é ineficaz, que non funciona, que é un desastre, e claro, privatizarano, porque isto é un aforro sobre todo ideolóxico, e é sobre todo un aforro para favorecer o negocio. Pero hai alternativas a esta situación, unha situación que impacta nas persoas demandantes de emprego en Galicia e que lles priva de ter un bo servicio público de emprego para axudarlles a inserirse de novo no mundo laboral. Galicia recibe a través do Estado, a través da Conferencia Sectorial de Emprego e de Asuntos Laborais, todos os anos un orzamento que deixa a liberdade da propia Consellería de Emprego que se destinen as partidas a un ou a outro fin. Neste ano 2012, en concreto, viñeron 3,6 millóns de euros para financiar orientadores. E se poderían sacar 4,7 millóns de euros para financiar a contratación en 2013 e non despedir a ningún destes, desas partidas presupuestarias que hai
nesa conferencia sectorial. Polo tanto, non é un problema de fondos, é un problema de prioridade política e por iso hoxe os socialistas queremos exixirlle a Alberto Núñez Feijóo que non obedezca cegamente a Mariano Rajoy e que non se realicen os despedimentos destes orientadores, porque hai recursos económicos provintes desa conferencia sectorial na propia Consellería de Traballo que se poden destinar a que estas 109 despedidos en xuño e estas 114 persoas que van a despedir agora poidan volver a este servicio público de emprego para facelo eficaz e para poñelo ao servicio de Galicia. Feijóo debe de antepoñer os intereses dos parados e das paradas galegas á súa ideoloxía e, sobre todo, ao negocio que pretende o Partido Popular cando reubica as partidas orzamentarias que tiña o Ministerio de Traballo e as saca desas políticas para a orientación do emprego e as coloca nun epígrafe que vai destinado precisamente ás axencias privadas de colocación. Volveremos entón a ese negocio privado e os parados e as paradas galegas deixarán de ter esa atención personalizada e especializada que daban estes orientadores de emprego. Temos presentadas iniciativas parlamentarias xa por parte da nosa portavoz de emprego no Parlamento de Galicia, María Quintas, neste sentido. Como digo, xa no mes de xuño ya habíamos dado unha alternativa á Xunta sobre como reubicar fondos para manter a estas persoas dando ese servicio de grande utilidade neste momento no que Galicia é unha das comunidades que nas que máis medra o paro e que dobla, máis que dobla, a media de desemprego no ritmo que crece no conxunto do Estado e, polo tanto, creemos que é imprescindible que Alberto Núñez Feijóo deixe de antepoñer os intereses do seu partido político e da súa ideoloxía aos intereses xerais das persoas paradas en Galicia e que non fagan estes despedimentos e que atendan ese servicio público de emprego como se merece. E como hoxe, ademais, é o día no que Alberto Núñez Feijóo estará presentando a esta hora os orzamentos para a Comunidade Autónoma de Galicia e como xa se nos ten anunciado que estes orzamentos se situarán en caídas respecto dos do ano 2012 e que seguirán sendo uns orzamentos restrictivos, os socialistas queríamos facer unha primeira avaliación en torno ás cifras globais que vos quero trasladar. Pensamos que a Xunta de Galicia opta polo camiño máis sinxelo. Utilizan o mantra do déficit cero, aceptan eses límites do déficit público e renuncian a definir unha estrategia de incremento dos ingresos. Feijóo non quere facer a política fiscal que ten nas súas mans e fai inevitable a reducción do gasto e a inversión pública. E este é o camiño que temos dende o ano 2009 con Alberto Núñez Feijóo e aí está unha parte importante da explicación da recesión na que estamos. Se o Goberno de Galicia decide que non fai política fiscal e que non obtén ingresos pola vía de facer que paguen máis quenes máis teñen, evidentemente está facendo que as familias galegas sufran máis, está facendo que os servicios públicos non se poidan dar con calidade e o único que está a facer é impedir que haya políticas de crecemento, acrecentar o dolor das familias, deteriorar o benestar dos cidadanos e descapitalizar o conxunto do país. E iso vai facer que aquí a crise sexa moito máis dura e moito máis longa. Eses son os resultados e as consecuencias da política presupuestaria do goberno de Alberto Núñez Feijóo, unha política presupuestaria que, como digo, renunciou a facer política fiscal e renunciou o crecemento para centrar todo no sufrimento das familias e en destruir, en desmantelar o estado do benestar. E como estamos falando de economía, pois tamén quería comentarvos algo acerca da información que hoxe todos os medios de comunicación traen por Nova Galicia Banco, donde se confirma o que os socialistas vimos denunciando. Perdemos o sistema financeiro galego, perdemos os aforros de milleiros de galegos estafados nas participacións preferentes e nas obrigas subordinadas,
en definitiva, todo aquilo que en marzo do ano 2010 Alberto Núñez Feijóo nos vendeu dicíndonos que había unha auditoría que facía viable en un ano a fusión das caixas galegas. Este é o titular daquele día. Feijóo logra sentar por fin a las caixas para negociar unha fusión que él ve viable. Todo isto se convirte nun gran engano a toda a ciudadanía de Galicia e ao final nos quedamos sin caixas, os estafados polas preferentes se quedan sin os aforros da súa vida e mesmo os inversores tamén. E non escoitamos a Alberto Núñez Feijóo pelexar co Goberno de España para que a valoración de Nova Galicia Banco non sexa esa. A solvencia e a viabilidade como discurso político están ben. O que pasa é que, en palabras de Alberto Núñez Feijóo, teñen truco. A viabilidade de Nova Galicia Banco tiña truco, acabamos de descubrilo, e a viabilidade da propia Xunta de Galicia cada vez máis descubrimos que o que viñamos denunciando os socialistas tamén ten truco. Porque agora xa nos dice o Ministerio de Facenda que a Xunta acumula 424 millóns de euros en facturas pendentes. O que decíamos os socialistas era certo, o que decía o señor Orza era certo, e claro, soster unha mentira durante tanto tempo é imposible, polo tanto, solvencia moi ben como discurso político, pero o truco, ao final, o acabamos pagando todos porque temos menos servicios públicos, máis déficit acumulado, máis sufrimento para as familias e uns orzamentos que son incapaces de responder a ningún dos grandes problemas que ten hoxe